gritade e facede o que sexa. Rosario? Quen é Rosario? Bueno, a ver, podía ser que me chamara así, pero... Xa che quedou. Hola, Rosario. Vamos matar, agora se teñen para todo o ano. Estás bien? Deuche algo, Rufino. Estás ben? Alguén vai morrer. Pois ti. No, mirade. Pois ti. Mirade, ela ven desde Bueu, ao lado na playa, se chama Coral Méndez e solo queremos unha cousiña. Disfrutade da súa voz. Cántase, vamos allá.